Boas tardes, moitas gracias por vir, por estar aquí. Empezamos aquí con, como solemos decir, o facer o chiste con puntualidade ferrolana, ¿no? A sete un pouquiño. Entón, pois, comezamos este acto que, a verdade é que ten moita carga de, bueno, pues de punto emotivo, porque este ano 23, en 2023, pues se fan ni máis ni menos que 50 anos desde que organizamos uns cativos, uns estudiantes de biología en Santiago, o Grupo Ornitolóxico Galego. Claro, te das conta e te posen 50 anos máis tarde, que, como diría algún, non é cousa menor, non? Entón, bueno, iso empezou esa época, en 3 anos medráramos en un momento pois en que todo se facía falando directamente, falando por teléfono con cable ou escribindo cartas e tarxetas. Pois chegamos a ser casi 300 no Grupo Ornitolóxico Galego, e entón en aquel momento pois entraba xente que xa non lle interesaba só a ornitoloxía, e decidimos desfacer ese GOG que tanto quixemos e facer a Sociedade Galega de Historia Natural, non? É dicir, que os 50 anos os contamos a partir do GOG, porque son a mesma cousa. E, bueno, o certo é que daquela pues estaba un pouco todo por facer en moitos sensos. Recordo a data, en 1973, se faltaba 5 anos para a Constitución, e, bueno, podes botar contas de outros eventos importantes que houve polo medio. Pero no eido que nos interesa do medio ambiente, do coñecemento científico da natureza, realmente estamos en unha situación tremendamente precaria, onde casi había que agarrarse ben aos devanceiros, Padre Sarmiento, en fin, estes ilustrados de un século, 2 séculos atrás, ou ben xente que pasaba por aquí, ben procedentes de Madrid, Barcelona, de outras partes de España, xente como Bernis, por exemplo, o pai da ornitoloxía en España, que estivo destinado, foi profesor de medias, de ensino medio en Lugo. Estivo 3 cursos en Lugo, un dato que non todo o mundo coñece, pero que explica, por certo, que moitos dos nomes que están no listado de aves de España o recolleu en Galicia. E tamén tivo moito que ver que a súa dona fora galega, de Lugo, por certo, é dicir, que algo máis encontrou en Lugo, e era filóloga. É dicir, que hai moitas cousas con relación, pero certo, a efectos prácticos de coñecemento do medio, realmente, o que digo, o que tíamos era esas primeiras promocións de biología, pois era un valeiro de todo, ou de casi todo. Bueno, por razóns dos tempos, moitos dos compañeros se dedicaban máis a movimento asociativo vencellado á política, eran momentos onde 2 cursos ou 3 casi tivemos menos clase que clase, por folgas, desaloxos, etc. E todo iso motivou a que moitos de nos salíramos moito ao campo e empezáramos a desasnarnos, a aprender algo acerca da nosa terra dentro do punto que nos interesaba, o natural, tamén o humano. Bueno, o certo é que cando esa xente que iniciamos o asunto, pois rematamos os estudios, pois no 78 volvín aquí a Ferrol,
Entón parecía a cousa máis natural do mundo pois seguir co lío, non? Seguir co follón. E entonces eso deu a convocar unha reunión aquí en Canido, un local, anunciamos en prensa e se reuniu tanta xente que 2 días máis tarde constituímos a primeira delegación da Sociedade Galega de Historia Natural. E, bueno, se creou unha dinámica enorme, enormemente interesante, porque Ferrol é un sitio distinto. Eu son de Ferrol, non son forofo, non é xovinismo, pero aquí a combinación de... Eu viña de 5 anos, 6, estive un ano máis, despois de rematar en Santiago e en outros sitios, e non logramos ter un local en Santiago, ter unha receptividade, e estamos na única cidade universitaria por entón de Galicia. En cambio, cando chegamos aquí e convocamos, empezaron a xurdir poucos biólogos, pero un montón de tubeiros, soldadores, eu que sei, todos os oficios de dentro, falando en ferrolano, traballadores de Bazán, de Astano, etc., que lles gustaba a natureza e de repente atoparon nese pequeno local no que pensamos, un local prestado por unha tía miña, e era un sitio onde reunirse e empezar a falar e tal e tumba. Bueno, o conto é que empezamos a movernos xa antes da delegación dese ano 79 que empezamos a estar aquí, digamos, organizativamente. Xa desde o arranque empezamos a censar, a contar bichos, colaboramos cos censos de aves invernantes que se fan anualmente, cousa que levamos 50 anos facendo, salindo en pleno xaneiro a contar as aves que veñen aquí de todo o paleártico. E claro, un dos sitios onde contábamos era Valdoiño, e eso nos fixo ser conscientes dos problemas que ese fantástico sitio, que sería logo recoñecido coa distinción internacional do convenio Ramsar, estaba a pasar en aqueles anos por unha situación tremendamente complicada, que era que imos falar agora. Un breve episodio que, un pouco na publicidade que fixemos circular, nos atrevimos a calificar como un caso de éxito, ainda que sexa modestamente, e espero que con isto que vos vou contar, entendades por que eu considero como tal éxito. Ben, o tema é, para non todo o mundo ten por que coñecer a frouxeira, incluso para os que xa coñecedes. A frouxeira é un sistema sumamente interesante. Está aí, é un dos humidais, zonas húmidas que temos en Galicia, con características moi variadas. Iremos comentando algunhas, pero, por exemplo, os ferrolanos coñecemos do Niños, unha lagoa tamén interesante, pero totalmente distinta desta. Para empezar, ten 12 metros de profundidade na zona máis fonda, mentras que esta non pasa, salvo un canal artificial, non pasa de, do pé chea, non te cubre máis que aquí. Entón, esta lagoa, claro, non foi sempre así. Hai que lembrar que a historia que estamos a vivir agora é unha historia, así vemos, señora, digamos, o que estamos a ver agora, a costa interior, realmente é un período moi breve de toda a historia da Terra. Entón, houve momentos en que isto está un pouco posto dunha forma moi
simplificada. Como mar, pois, houve estadios en que se adentrou en terra e invadiu, formou como unha especie de ensenada, non? E outras veces, como a que estamos a vivir agora, pois que non é o caso. De feito, se botamos un ollo a este gráfico, aquí se representa, este sería o tempo actual, sin cero, vamos a deixar en cero, agora, estamos aquí no período Holoceno, pero na escala da X, pois, estes son millóns de anos. Entón, fai miles de anos. Fai 20.000 anos, pois, aquí temos a última glaciación, que nos afectou, momento no que o nivel do mar chegou a baixar, pois, isto é o que temos en ordenadas no EXI, pois, de orden de máis de 100 metros. Máis de 100 metros de altura, O sea, eso significa, 100 metros de altura, significa que se te querías ir aos Panchos, ibas ter que caminar kilómetros para poder facerlo. E de aí para atrás, pois exactamente igual, non? Isto, bueno, os xeólogos pois chaman períodos desde o punto de vista da posición do mar, de transgresión, non? Cando invade a terra, ou de regresión cando se retira. Ahora mismo no Holoceno pois estaríamos en un momento pois de relativa regresión, aínda que con o tema este do cambio climático, eu creo que todos os que visitamos as praias da zona nos decatamos que onde antes poñíamos a toalla ou había area para poñer a toalla, agora pois como que non. É dicir, o mar está, nas mareas altas está invadindo ata niveis que, como decimos os humanos, eu non acordo, non? É dicir, por exemplo, foi noticia estes días que o socavón que se formou de prácticamente 4 metros de altura na duna de Domiños, que descubriu un xacemento moi interesante de un bosque non fósil, un bosque antigo pero non fosilizado, e iso foi a noticia do verán pasado, e agora pois se acaba de encher o mar acaba de borrar todo ese rastro, e ninguén de Domiños, da xente viva, claro, pois recordaba, dicir, pois eu que teño máis de 80 na miña vida, pero mire, que claro, 80 anos é que é unha ridiculez, para un humano non, pero para a historia da Terra sí. Entón, bueno, isto hai que ter en conta. Entón, estamos a falar de esta esquiniña e de un período pois moi breve, non? Ben, a Lagoa da Frouxeira, das que hai en Galicia, alguén a ten descrita, e vou mencionar digamos, un dos que a mellor a describiu en un momentiño, pois é un sistema, unha lagoa que funciona parte do tempo como lagoa de auga doce, porque está aillada do mar, pero en cambio, noutros momentos, funciona como unha albufera. Supoño que a todos nos sonará por menos a albufera de Valencia. Básicamente, unha albufera é unha zona, unha modalidade, digamos, de estuario relativamente pouco profundo. Quizá se distinguiría dunha ría, para decirlo así, dunha forma moi simplificada, en que as rías nosas, normalmente, incluso as menos profundas, son profundas. É dicir, falamos de varios metros de profundidade e tal. A albufera de Valencia, pois, no Mediterráneo non hai mareas, prácticamente, ou son insignificantes, entón, hai un contacto de auga salgada do mar coa auga doce, pois dunha forma prácticamente interactiva, continua. Cambio, nas nosas rías, pois, as mareas son moito máis considerables. Que pasa no caso da Frouxeira?
pois pasa que alterna, e vamos a explicar por qué, ambos estadios. É dicir, que hai, digamos, momentos en que poderíamos falar de lagoa chea, é dicir, que a lagoa está separada pola barra da praia, da praia e das dunas onde as hai, pero no caso da lagoa únicamente a barra da praia da Frouxeira. E está separada, como digo, do mar e a parte interior de auga doce que está alimentada por uns cantos regatos, ni a ríos chegan, e toda a cunca hidrográfica de Valdoviño, que todo eso que recolle desde os montes que se poden ver, dende a lagoa, eso vai derivando a varios sitios, entre outros a propia Frouxeira. Que ocorre? Que isto se rompe porque hai momentos en que a lagoa se enche tanto de auga doce, acada unha enerxía potencial de auga acumulada e está sendo batida ao mesmo tempo polas tormentas. Entón hai un momento que eso, incluso sin intervir para nada, eso estoupa, rompe. Entón se produce un baleirado de auga doce, que ahora mismo é o estadio no que se atopa. E, bueno, que pasa? Pois, como explicábamos onte aos grupo de alumnos do Cole de Apios, que tivemos unha visita guiada, onde puderon ver a través do telescopio prismáticos, pero tamén fixemos un pequeno modelo e simplemente achegando co pé, facendo o simulacro de tormenta, se ve como a area efectivamente se acumula debido á acción mariña. É dicir, que isto volve a regenerarse, a barra volve a gañar tapa a canle de desaugue e, lóxicamente, pode volver a encorarse, a acumularse a auga doce. Pero, en tanto se está en esta fase, que sería esa fase de albufeira, o que me refería a maravilla do asunto é que hai unha comunicación tan directa como que a marea sube e a lagoa se enche. É dicir, se queres ir ver aves, por exemplo, acabamos, como digo, de facer o censo deste ano, e aí o amigo Paco Girón, que leva, digamos, o peso de onde hai que estar e cando hai que estar para contar os bichos, pois para ir a Frouxeira hai que mirar a marea, porque se vas en marea alta, pois te vas perder un montón de especies que se van, cambian de sitio. Baixa a marea, aparecen outras. De acordo? Isto é o funcionamento. Isto non ten nada de raro, isto é aspecto, vamos, como se pode ver en Google Earth ou algo polo estilo. Por certo, a lagoa ten 1600 metros, aproximadamente algo máis de quilómetro e medio, ten como unha terceira parte, simplificando moito, de vegetación palustre, estable, e o resto, cando está en esta fase, son o que se denomina en ecoloxía augas abertas, que está moi ben para certo tipo de especies, e non só de aves, porque da que empezamos por un grupo ornitolóxico hai que ver realmente a complexidade do ecosistema. E aquí, cando isto se queda así pechado, quedan moitas especies de organismos mariños, dende plancton a peixe, chocos, moluscos, que quedan aquí aillados ata que por esta barra, aquí tedes a praia, a zona onde hai dunas. Por certo, para adiantarnos a despois, esta foto, esta imaxe, vamos, é de 2016,
e fixemos que aquí esta duna, e vos destaco esta parte de aquí, ten unha duna consolidada e alta. Deixo aí a nota. Entón, aquí, onde está o desaugue, pois, bueno, a barreira impide sair polas razóns que contaba. E o mar, pois, está aí acumulando ou atacando, ou socavando, non? E neste momento, pois, son a choiva e os regatos os que acumulan esa auga. Cando a lagoa está aberta, pois, fase de albufeira. Por certo, cando se rompe a lagoa, é un espectáculo, por exemplo, unha das últimas que me cadrou está ali no momento de romper, porque está xustamente como esperando na porta de cando se facían rebaixas de verdade, a xente esperando na porta da tenda para entrar o primeiro e tal, pois pode estar mogollón de robalizas, sollas, anguías, en fin, bichería toda moi interesante, como nos podes imaginar, esperando para sair. E cando está en esta fase aberta, pois pasa o contrario, están as mesmas especies, pero máis ben fase xuvenís ou adultos que veñen e fan a posta no interior da lagoa na vegetación que poda existir. É dicir, que hai un ir e vir, de modo que de moitos anos presentábamos isto para que a xente captara a idea da importancia que tiña, falando como ou comparando como unha piscifactoría natural. É dicir, que imaginemos o que costaría, ahora que falamos sempre de cartos, canto costaría facer unha piscifactoría que non te discuta costas, non porque esa é outra, que nun espacio tan pequeno, pois é un criadeiro, unha hatchery, que din os técnicos, de tanta fauna que logo, pois, moita se vai pescar incluso con pesca artesanal ou arrastre, non? É dicir, que o natural, a palabra natural, o que funcionaría, ainda que non houbera humanos polo medio, é o cambio, é dicir, a alternancia entre cheo, cuberto e aberto. Isto é normal. Pero se revisades a hemeroteca dos últimos anos, pois hai non poucas portadas de a lagoa da Frouxeira se vacía, non hai auga, non hai peixes, non hai tal, non? Ou a outra alternativa, a lagoa inundada, os chalés están cubertos de auga, os veciños non poden entrar, claro, porque fixeron os chalés onde non debían, fixeron na zona de inundación e alguén llos deixou facer. Se inunda a estación de bombeo de augas fecais, en 2012 se fixe unha maniobra que se queres ao final se pode comentar algo, pero provocou que durante casi 2 meses esa estación estivera pechada e cando finalmente rompeu, aquelo cheiraba a todo menos a perfume. Ben, esa situación de alternancia, claro, non é a gusto de todos os humanos, especialmente dos que hai anos vivían da agricultura, unha agricultura de subsistencia onde tiñas que botar, cultivar, sementar ata o último palmo de terreo, porque senón pasabas fame. Por certo, que a lagoa, moita desta xente que agora serían furtivos, viviu de precisamente a pesca, a captura, as ollas, por exemplo, capturaban ou incluso cos pés ou con fisgas, trebellos, en fin, hai moita familia que non pasou fame ou pasou menos fame gracias a ese recurso, non? Que ocurría cando estaba este ciclo de chea? Pois que, claro, invadía, depende que leiras.
Entón, se reunían, esta foto, pois, de finais do 19, non teño datos, sinto, exactamente, apareceu en medios, e, bueno, pois se ve un grupo de xente, pois, con, xa vedes con que? É dicir, que cando estaba en esa fase de altura, pois, simplemente a man, pois, eran quen de abrir. Bueno, pasa o tempo, non é? Dende a foto anterior, digamos que todo máis ou menos se mantivo ata, digamos, os anos 50, en que se pode permitirme a licencia histórica, se hai algún historiador ou historiadora na sala, por favor, que teña piedade conmigo, porque vou poñer nos anos 50, digamos, o final da Idade Media en Galicia. De Idade Media me refiro de económica, o sea, de socioeconómica, para entendernos. É dicir, que para unha persoa que nacera a principios de século ou nos anos 50, en moitos casos as diferencias na casa como que foron poucas, os cambios moi poucos, non digo anos 40. De quen eran esas terras que agora coñecemos como Valdoviño? Bueno, pois dunha insigne, bueno, foi, non sei, en momentos anteriores, pero o caso é que no século XIX chegaron, ou foi dona de boa parte desas terras a condesa de Pardo Bazán. E no século XX, morta ela, falecida ela, pois os herdeiros eran varios particulares e a Cruz Vermella e o Obispado de Santiago, por a razón que fora. Ao de Mondoñedo non foi. E resulta que no ano 1978, que se aproba a Constitución actualmente vixente, resulta que eses herdeiros venden todas esas terras a 6, cito aquí o que se publicou en prensa, 6 promotores, o sea, 6 persoas, varias eran veciños de Valdoviño, que mercan eso e que está en prensa, o que pasa que non quixen encher isto máis do que está. Se publicou na prensa da época que pretendían con iso, estamos no 78, repito, se pretendía con iso pois pasar a promocionar turísticamente a zona de Valdoviño, crear complexos pois, para acoller os moitos visitantes. Vos lembro, os digo, pois se alguén non coñece o dato, que a empresa nacional Bazán, a constructora naval, etc., durante non poucos anos poñía autobuses aos seus produtores, que era como se chamaban os obreiros antes do 75, pois os produtores de Bazán ían a Valdoviño. Eu teño a teoría de que ian a Valdoviño porque era máis xa ir a Valdoviño, xa menos costa en riba, entón os autobuses da época podían facelo con menos compromiso que ir, por exemplo, a Covas, que está a Bailadora polo medio, e xa aí falamos de 300 metros, non? Bueno, o caso é que Valdoviño, xa por esa anecdótica cuestión dos produtores de Bazán, ou porque ten un gancho evidente para calquera que o visitemos, o certo é que tiña demanda, ten demanda turística. Por lo tanto, estes promotores o que pretendían era combinar turismo, deportes náuticos, en fin, falaba de kayak, windsurf e tal, na lagoa, todo isto nesa lámina de agua. E, combinadamente co anterior, protexer a natureza. É dicir, un cóctel complicadito de cumplir. Bueno, paralelamente o sea, antes de ese 78, se desata
un fenómeno que non afectou únicamente a Frouxeira, por suposto, que a partir dos anos 50, estes días saliu en algún programa, vin por aí, o nome do ministro que decidiu convertir os españois convertilos en vez de, como era a frase que decía, en vez de traballadores, convertilos en propietarios. Non é desta a frase, no. Propietarios en lugar de proletarios. Propietarios en lugar de proletarios. Proletarios, que os proletarios se convertiran en propietarios, non? Entón, bueno, se tes unha casiña xa tes algo que perder, bueno, iso é unha lectura, outra mellorar a vida da xente, vale. Fora o que fora, o certo é que empezaron a construir casas, e para construir casas fai falta, pois, cemento, auga e area, e ladrillos, etc., ferro e tal e tupa. Onde había area? Nas dunas e nas praias. Entón, Corrubedo, Valdallo, pero nomeadamente Valdoviño, hubo, creo que cito aquí, claro, de paso que vas a contar aves, pois tamén ves outras cousas, non? E algún día temos contado ata 100 vehículos por día, polo tempo que estivemos ali, é dicir que tractores, carrocetas, trailers, é dicir, viñen de toda Galicia a buscar area a todas estas praias. Aquí estamos algún de veciños ou criados en Cabo Prior e arredores, e o espolio en Pouzos, Santa Comba, San Xurxo, pois foi terrorífico. En Valdoviño, de feito, as dunas que hai, que pode parecer que son mogollón, son unha ridiculez co que había no 73, que cando empezamos a ir. É dicir, que lle deron entre o 73 e o 84, 85, que foi cando xa a base de dar a lata e xa había máis normativa e tal, pois se dixo de sacar polo menos a escala industrial, porque tal era como se facía. Primeiro se facía a paz, é dicir, os colonos da par do Bazán, ela lle deixaba explotar os recursos, entón, cando a area se convertiu en recurso, pois directamente, primeiro con paz, logo, a máquina non é exactamente esa, pero se fixeron con a cinta destas transportadoras, cargadoras, e pasen camións. Tanto é así que, aí puxen moi prudentemente centos de miles de metros cúbicos de area. Teño algunha testemunha que non apuntei que me dixo, por lo tanto digo coa mesma precaución, pero alguén me contou que non sei que peirao de Bazán meteran do orden de 1 millón pasado de área de Valdoviño. Non me extrañaría, porque realmente eso que está en amarelo, pois así moi burdamente, pois se representa a area. A extracción tivo lugar, esta parte de aquí apelaron directamente, de feito chegou a haber un campo de fútbol onde iban a xogar os de Lago Pachangas e tal, ainda está o oco, está aí. Esta parte de aquí se chegou con unha máquina como esta que estaba apostada, estaba agarrada nun garito, si salides á praia, por aquí unha estrada que está polo medio, pois remataba nun pequeno coto, e no coto había un pechado, e ese pechado pois estaba a máquina. Cando alguén viña con trailer, pois se metía, fixeron pistas con grava, con pedra, para que non se enterraran os camións, e chegaron pois ata aquí, ata o límite da lagoa. De feito, hai zonas húmidas que son depresións artificiais, é dicir, cavaron ata a pedra, ata que non se puido quitar máis. Entón, que pasou? Pois que o estar esta pala aquí
e está funcionando este ciclo de abre, pecha, claro, o tema pois quedou perfecto. Entón, o que cando se producía unha situación desas de chea, pois era a pala que se encargaba, sacaba as cazaditas, de paso as levaría algún camión e abrían por aquí. Que provocou isto? Pois provocou que se pechou a canle bella, a canle original. E veredes por que podemos afirmar que esa era a canle original. E, máis preocupante, se producía unha entrada masiva de area precisamente por aí por onde se abría por unha razón, por este illote que vedes aí, a Percebelleira. Isto é como unha especie de barreira natural, como un rompeondas. Entón, a canle natural, a original, por aquí, digamos, é máis doado que se manteña, a dinámica da área é máis fluida, mentres que, cando entraba por aquí, ou non haber ese obstáculo, ese parapeto da Percebelleira, pois o que empezou a pasar, o veremos en outras fotos un pouco máis detallado, empezou a entrar area a mogollón dentro da lagoa. Paralela, bueno, para que vexades que non vos minto, sinto non ter tantas fotos, porque claro, agora facemos miles de fotos en 3 días, pero daquela o carrete costaba 1000 pelas e si tiñas cámara, ¿no? E logo revelado e tal e tudo, entón, e logo, pois, que estuveras no momento adecuado. Pero fixemos, creo que vos situades, esta foto está feita desde a beira del lago, aí estaría a Porta do Sol, a praia, digamos, máis socorrida aí, e a duna, fixemos como este sitio que vos digo que estaba a canle original, mirade canta estaba. É dicir, falo de duna de metros, mentras que se agora imos ao mesmo sitio con luz, miramos, non veríamos o mar como se ve nesta foto, porque nesta época, a foto debe ser de 81 ou por aí, 82, 83 como máximo, estaba tan debilitada a lagoa por esta razón, porque se abría por aí, a área entraba para dentro coas tormentas, digamos, se depositaba nesta zona. Este é un momento, pois, vedes que a zona de Xunca, pois, coberta de auga, é dicir, un momento deses de nivel alto, tan alto que moita xente pois viña a facer windsurf, ¿no? Entón, guai, aves invernando ou criando e tal, e bueno. Ben, este foi, digamos, o que máis nos preocupou nese momento, que viñamos seguindo, como digo, dende o 73, pois, que 10 anos máis tarde veíamos que aquilo iba aceleradamente colmatándose. Esta zona de aquí, que sinala a flecha. Perdón. E ben, esa colmatación de area que tiña de importancia? Aquí temos esta vista, resumen, é dicir, que estaría esa zona dunas altas e a canle original tapada, e aí tedes a Percebelleira. Mentras que a duna espoliada, aquí é onde estaba a famosa pala, que viña por aquí, tacatacatá, abría, bueno, pois, e aquí está a area amoreada, é unha fase de nin chea de todo, nin padeira. E por que problemática esa area? Pois porque tapou a lama e as ervas que medraban na lama que utilizaban as crías dos chocos, ou comía peixe entre elas, etc. Entón, esa zona quedou, digamos, estéril para a vida.
Tamén se daban outras cousas que non, como a estación de Area tampouco foron plaga únicamente en Valdoviño, que era a construcción de chabolas, pero decíamos un pouco irónicamente chabolés. Claro, era un momento en que en Ferrol había traballando igual, pues, non sei, 15.000, 18.000 familias, entre Bazán, antigua Bazán e o antigo Astana, ¿no? Entón, pues, a xente no era, pues, quería obviamente disfrutar da playa. O problema era que, además, como había habilidades prácticas para construir con todo tipo de levantar un chabolo destos, pues era como se diría en ferrolano, pues era unha conachada, vamos, levantabas sin problema. E aquí, pues, podedes ver imaxes que poden parecer inauditas de chabolas a pé de lagoa, ¿no? Isto tamén paralelamente pues, xeneraba moita xente, disculpade, moita merda. É dicir, se xeneraba e os servicios de recollida pues, non eran os que son actualmente. Esta é unha zona da lagoa. Tamén pasou que se construiu esta estrada. Esta estrada que comunicaba, ahora veremos outras fotos, o Golpiño, é dicir, a zona de lago con a praia. E se fixo, ou se empezou a facer hai 50 anos. Comentaban que o Colexio de Actios precisamente está este ano de 50 aniversario tamén. E cando se fixo a explanación para facer o cole, parte do material foi parar aí. Entón, claro, é como decía aos chavalas de cuarto onte, dicía, imaginaos, para entender o problema, imaginaos que tedes unha bañeira moi grande, de 1,6 km e tal, e que esa bañeira lle metedes pois unha bombona de butano, un volumen. Entón, obviamente, a capacidade global do sistema pois vai ser moito menor con todo isto, ¿no? Hai que sin el. Ben, tamén comenzaba aí, pois, bueno, comenzamos a movernos, ou levamos xa uns anos movéndonos, entón había un incipiente, bueno, pois, actividades aí, visitas organizadas, publicacións como esta. Isto que vedes aquí é unha reproducción, unha separata da revista Braña da Sociedade Galega de Historia Natural, que contén o primeiro itinerario natural que se publicou en Galicia, que está feito por dous entón compas meus de instituto, Ana Romero Maxiá, que si alguén está introducido no mundo da arqueoloxía, pois coñecerá o seu nome, Ana Romero, e se alguén está no da xeomorfoloxía, coñecerá a Augusto Pérez Alberti. Bueno, pois fixemos esta pequena publicación, pois moi modesta e tal, pois no ano 81, quero recordar. Ben, ante esta situación de que en 10 anos isto se está enchendo de area, aquí unha pista, máis coches, cada vez máis coches, etc, etc. Claro, nos plantexamos que facer, que se pode facer. Nun contexto que era absolutamente, desde o punto de vista medioambiental, pois era un deserto, o sea, non había. De feito, ata 1986 non se constituen as jefaturas regionales de costas, as logo chamadas demarcaciones de costas. Ata 1993 non se constitúe o Ministerio de Obras Públicas, Transportes e Medio Ambiente. Logo pasou a haber un Ministerio de Medio Ambiente únicamente, pero que falamos do 93. É dicir, si esperamos por un ministerio, pois, vamos, estaría, a Frouxesa, na miña opinión, estaría moi
sendo prudentes, estaría moitísimo máis colmatada do que está hoxe. E a Consellería de Medio Ambiente, Xunta de Galicia, é do 97. Con isto está dito todo. Bueno, entón, nos sentamos a pensar que podemos facer con isto. Claro, hai unha ferramenta fundamental que é o chamado BO americano de 1956-57. É dicir, na posguerra, os norteamericanos, porque podían, porque tiñan medios, fotografiaron todo o mundo. E esas fotos son fantásticas, porque é unha testemunha fidedigna do estado da cuestión desa época. É dicir, si, ahora veremos algún detalle, pero bueno, comparando a imaxe dese bo da Frouxeira, mirade por onde vai a desembocadura. Vamos, cadrou que o avión americano pasou por aquí estando en unha fase baixa. Por tanto, se veu a canle dereitiño a percebelleira que está aí arriba. Si comparamos con a imaxe de 2014, así collida o chou, a situación é xa a canle, digamos, xa está restaurada según os nosos criterios, aí está a percebelleira, pero son dúas imaxes casi calcadas, quitando que se nos fixamos a cantidad de leiras. O sea, se ven as leiras, non se ven as casas. Aquí se ven as casas, non se ven leiras. E aí o deixo, é dicir, non entrar en... Bueno, se isto é bom, é malo, é peor e tal, pero a realidade social influiu, obviamente, pois, na realidade ambiental dun xeito directo. Aquí ven outra peza fundamental para o que fixemos. Foi que ter a sorte de coñecer a don Genaro, lle poño o don explícitamente, don Genaro Dalda González, que era funcionario do ICONA, era funcionario de conservación da natureza, pero era profesionalmente, o sea, formativamente, el fixo ciencias naturales, non existía biología cando el estudiou en Madrid. E ten varios moi meritorios traballos científicos, fundamentalmente no eido da botánica, el era basicamente botánico, e en este momento, cando coñecimos, era profesor de Ecoloxía da Facultade de Biolóxicas de Santiago. A mí non me chegou a dar clase, pero tive a sorte de contactar con el e de gozar, me permito decir, non vou decir amistade, porque a diferencia, era un señor maior con chaqueta de tweed, a súa garaba tamén, bueno, vestido como un señor, e eu vestido como dibuixaba a Forges, no Cuidado Mariano, un estudiante, no? Con trenca cruzada. Pero dentro desa diferencia de tal, pois el, me fixo caso, me deixou, el dentro do ICONA era o responsable, eu creo que elexiu ser o responsable das tiradas que se facían. Isto era o refuxio de caza, era a única protección que tiña este sitio. E Dalda era o funcionario que regulaba o que viña aquí cando, ademais dos gardas, cando había tiradas. É dicir, aquí cazadores que pagaban por tirar e o día tal, pois se poñen ali coa escopeta e nada, disparaban e collían bichos. Entón, eu daquela empezara, por estas circunstancias, empezara un traballo que non rematei de alimentación de anátidas. Entón, Dalda le explicaba aos tiradores: mira, hai aquí un chico de estudiante de biología, se non te importa que te abra a focha o parrulo para quitarle a molexia e facer os meus, a ver que comía, non? Bueno,
o caso é que, tanto por ese contacto directo e transmitido oralmente, como por esta publicación do Departamento de Botánica e Fisioloxía Vegetal do ano 1968, Dalda, esta publicación ten varias fotos que se distinguen fatal das fotocopias que consigues, pero ten un mapa que aquí vos lo presento pareado con a foto do 56. Dalda fixo este plano evidentemente baseándose neste recurso informativo que tiña, que coñecía. Entón, mirade, vamos, casi colles un calco e calcado. É dicir, en 1968 ainda desembocaba por aí. Fai algunha alusión no texto ao tema da área, o que pasa é claro, era funcionario, era 1968 e había moita pasta. Houve xente, isto testemunha recollida de algunha persoa por min, dixo, oi, sí, mi tío se hizo millonario aí na explotación da área da Frouxeira. Isto comentado por unha persoa de Ferrol que afortunadamente ainda anda por aí. Entón, Dalda comenta algo da modificación dos ecosistemas e tal, pero non se mete, non se pode meter co tema. Por que? O que outros factores estaban influindo? Bueno, pois, basicamente, esa pista que xa mencionei antes, que conectou o Golpiño, a zona do Golpiño, con a zona de praia, que se quedou un mal asfalto, logo, se queredes ao final, vos podo amosar alguna foto da época, e había unha liña de media tensión cos postes colocados así directamente no medio da lagoa, que hai fotos aquí, podemos verlas. Claro, isto é un disparate, era un disparate. Logo, claro, isto foi evolucionando desde o punto de vista da urbanización controlada daquela maneira, especialmente nesta banda, pero bueno, esta era a situación que aproximadamente se aprecia. Esta foto poño aí circa 1980 porque teño a foto aérea, pero non teño unha referencia, pero non figura a data exacta de, por lo tanto, sei que en torno aos anos 80. Entón fixeros a diferencia coa foto do 56, é dicir, en vez de a canle esta queda a vella, queda aí como morta, vale, e queda aquí insinuada, digamos, a zona de desaugue con pala mecánica. E se ve, o vedes aquí un pouco máis difuminado, pero perfectamente claro, as entradas de area a través de este paso equívoco. Bueno, entón, con todas estas bazas, informacións, traballo de Dalda, as fotos do 56 e o sentido común, vale, estamos convencidos de eso, pero que facemos? A quen se lle pode pedir que faga algo? Bueno, pois apareceu un cambio de goberno municipal, entón puxemos as cousas en orden e preparamos moi sintéticamente esta proposta: volver a abrir a lagoa polo extremo noreste, o vello, para entendernos, reforzar a outra zona, a noroeste, a que se abriu nese período, xa postos a pedir, que non quede por pedir, eliminar ou estreitar a pista esta,
vamos, hasta que se abrira nos anos a partir dos 50, pero creo que se consolidou máis ben nos 60-70 con restitución dos regatos que estaban medio tapados pola pista. Postos a pedir, como estábamos máis ou menos informados, propuxemos a construción dunha estrada para dar acceso desde cota alta ás casas que xa había. É dicir, non se trataba de meterlle ollo a quen tiña propiedade, pero si darlle unha alternativa. É dicir, en vez, mira, te quitamos, o ideal, quitar a pista, pero te damos acceso pola parte de arriba. Estrada en peine, digamos. E, finalmente, como Valdoviño, pois había, bueno, moitas opinións moi distintas e moitos intereses creados en torno ao turismo, moi pouco a favor da protección, etc., etc., pois propuxemos facer un proxecto de educación ambiental. Por certo, de educación ambiental se empeza a falar en España, bueno, en España e no mundo, en 1979. E, por certo, o que vos fala, e 4 chalaos máis, cruzamos desde Santiago a Sevilla a primeira reunión de educación ambiental que se fixo en España. Entón, pois, nos parece unha idea, un enfoque moi interesante, pois, a facer educación ambiental cos peques de Valdoviño. Ben, o primeiro se fixo, o segundo tamén, e o terceiro, o último tamén. O outro foi imposible directamente. É dicir, en síntese, gráficamente, o que se propoñía era reabrir por aquí e reforzar aquí, que en esta imaxe que é do 2016, pero realmente aquí isto ahora está moitísimo máis vexetado. Bueno, a foto é da época do 83, máis ou menos, en un solpor de Valdoviño, para buscar este contraste de como estaba recortada a lagoa, moi chea. Entón fixemos, por aquí era onde se estaba abrindo en este momento. E non se aprecia, porque o tapa, digamos, a topografía, a duna que en ese momento estaba alta, como veño repetindo, disculpadme. Que pasou? Pois que nos encontramos con este señor, unha gran persoa, un médico aterrizado no Marcide, un ucista, un exconcertista de laúd, por certo, un tipo extraordinario. Entón, cando, e aparte, esa persoa que está sempre con sorriso posto, que se agradece nesta vida. Entón, pois damos con este home e plantexamos esta cuestión e tivo, entendeu o problema, era veciño de Valdoviño, obviamente, vivía aí, desde uns anos atrás, que viñera para aquí. E, bueno, pois nos di que sí. Entón, bueno, pois, vale, pois agora a ver como facemos a liada, non? Bueno, pois, realmente, el se encargou de, primeiro, tomar a decisión que, a fin de contas, se rodaban cabezas, a primeira era a súa, non? Entón, acollendose a unha situación pois de emerxencia, que a auga estaba aberta e tal, decidiu abrir a él. Antes de que o abriran por ali os areístas, por certo, me acabo de decatar agora, isto estaba tan cheo, recordades, hai un cuarto de hora que vos decía que chegaron a escalar tanto, que crearon unidades artificiais, está aí, están aí, e chegaron coa pala aí. Esa auga está aí porque, digamos, le fixeron o ojo. E esta zona de aquí. Aí non había lagoa de ningún tipo. E agora hai. Bueno, pois, esperamos a unha maneira viva, a que se dé esta circunstancia estar a tope, non? En este momento, se ven a xente da foto esa de 1800, coas palas, casi abres co pé, non? Entón, vos podo contar que había unha asociación de veciños, digamos, que o apoiaba e estiveron, de paso que pescaban, en esas noites especialmente,
iban a pescar e iban tamén un pouco a controlar que ninguén abrira. O día D, a hora H, isto é como as 7 da mañán dun día de novembro do 84, contratou a catro excavadoras, as que había, as que tiña un contratista da zona, Robles, vou mencionar o nome, porque tamén foi moi importante a decisión, o empeño que lle puxo ao traballo. E aí nos plantamos. Aí tedes ese Jesús Tutor, o do Anoraca Azul, esta de Costas, estas son dous da cuadrilla, e estes do Buzo, este Javier Porta, un consocio desgraciadamente falecido hai anos, e aquí estamos en pleno fregado, que consistía, aí vedes unhas palas por esa zona donde se abría mal, esta pala se dedicaba a pilar, pero bueno, para resumir un pouco a operación, aí está o lago cheo, aí están as estacas, ¿no? Chantamos unhas estacas para decir, por aquí, e entón, a acabar, ¿no? Pero acabar, o sea, empezamos 6:30 ou 7, canto, o rayar o día, con unhas palas que te dá risa ahora, porque eran grandes daquela, pero para facer esta faena nos vimos, pero que moi xustos. Paralelamente a cuadrilla, no lado debilitado, porque o tema era estratégico, é dicir, podíamos gañar, ¿no? O, digamos, cantar victoria si conseguíamos comunicar pola dereita o Maraquín, pero nos podían boicotear a faena se non desahogaban rapidamente. De feito, hubo que axudar a abrir en días sucesivos se abrían polo outro lado. Entón aquí nos ocurriu, vamos, unha solución, que podíamos facer para aí? Home, se podía botar area, vale. Se podían plantar plantas, non vale. Se podría algún tipo de obstáculo, traerlos. Entón, o Concello mercou nun aserradeiro que non sei se existe, casca de, bueno, axeitada de aserrado de piñeiros, e a cuadrilla se puxeron aí con puntas de 2 pulgadas, martelo, a construir pois toda unha barreira de decenas de tetraedros, mentras unha pá non tiña un camión, digamos, todo terreo que pudera cargar ou descargar. Eso, tíamos o que tíamos. Entón, bueno, pois se foron colocando, incluso na zona que estaba encharcada, formando así como unha especie de arco. Isto sería a parte cercana a Porta do Sol, e, bueno, aí vedes Campelo, está ben situado. E ata onde se puido, se colocou, se acopiou area, ¿no? Polo lado do mar, para intentar frear o asunto, pero nin de broma chegamos a completar o arco, o sea, foi imposible directamente. Isto xa é a tarde. Abrindo un paréntese, a xornada foi quentiña, porque en canto se correu a voz de que estaba o alcalde con palas con os ecologistas na praia, ali de repente apareceu un notario, apareceu algún deses 6 promotores indignados, amenazando con candela e tal e tumba, e Jesús Tutor pois tivo bueno, pois, un papel que non me teria gustado ter que lidiar, razonando, reflexionando, manténdose, en fin, na tarefa. Pero o problema era que chegaba a tarde, o mar xa vedes como ia, as palas, aí tedes unha retro, que foi a que finalmente, vamos, lle deu as últimas, as primeiras e as últimas, pero fixemos a cantidade de area. O sea, mover eso, o sea, ainda hoxe, revisando estes días a tarde, revisando estas fotos, pois me asombro, sinceramente, non sei. E parte, antes falaba de Robles, pois aí vedes as pás traballando, digamos, ao límite do mar de Valdoviño e
e eran as pás que eran. E tedes, pois, cavando xa, pois, nas últimas horas de luz da tarde, con palista, hai unha foto que non me teño unha foto de Robles, que está falando con un dos nosos compas, se empeñou. Veña, hai que acabar, hai que abrir, e se abriu. Se abriu, pero, bueno, o ancho dun cazo. É dicir, unha anchura de como 2 metros. De feito, esta foto non é exactamente é do día seguinte. O día seguinte nos chantamos aí o xerente da sociedade, pero sobre todo os veciños desta asociación que apoiaba o alcalde, e aí con pan manual como os antigos, pero fixemos o día seguinte como estaba xa a carne. É dicir, simplemente abrindo un rego de nada, pois foi abrindo e, bueno, pois a medida que se foi axudando, pois aí tedes a famosa percebelleira, pero xa a auga correndo con moi pouco fluxo. Por suposto, seguimos en semanas e meses posteriores como evolucionou todo isto. Mirade un dos tetraedros colocados, vaya que funcionaron. Claro, cualitativamente lo apreciamos, non pudemos, ni teníamos métodos ni información para decir canto. Este é un aspecto da barreira pola parte do lago. Fixemos como aquí, digamos, a auga do lago intentou sair. É dicir, que a barreira funcionou para dentro e para fora. Aquí está en gris máis claro ata onde chegou o mar. É dicir, que se non poñemos eso, perderíamos o tempo directamente. É dicir, o sentido común funcionou, pero tuvemos moita sorte. As cousas como son. Pasou o tempo e pouco tempo e hai, bueno, se ve tamén aquí o chabolo que veíamos antes polo outro lado, pois directamente a auga foi ao rego, como di a frase. Dicir, a dinámica da lagoa leva a desembocar por aí, por ese papel da percebelleira. E, bueno, a pregunta que hai que facerse, serviu de algo toda esta batalla? Pois, para non utilizar opinións, de intentar utilizar datos, esta é unha foto aérea xa a color, do 20, feita o 20 do 9 do 50 e unha escala de un 5000. Bueno, aquí que se pode constatar? Pois, por unha parte, que os danos de entrada da area, estamos no 90, isto é 6 anos despois. É dicir, pois, a area non entrou máis, pero, ollo, esta non debe estar aquí. Esta non debe estar aquí. De feito, unha cosa que debería facer que sexa Costas, a Xunta, etc., é facer un estudio científico ben feito, facer unhas catas para saber onde está o nivel dos limos da original e ver de que forma sacar co mínimo destrozo ou como incluso esta área podría servir para repoñer algunhas das lagoas que se crearon artificialmente, por citar alguna posibilidade. Se nota un comezo de revexetación da duna, que ahora mismo está moi vexetada, e a bella canle se mantén estable. É a prova do algodón. Así que realmente se pode resumir así, que se non nos metemos polo medio, a lagoa, decir, ahora desaparecemos, a lagoa non importa nada, vai abrir, vai pechar, vai abrir, vai pechar, según cabe as circunstancias. E, bueno, o ano seguinte fixemos ese curso, ese programa de educación ambiental con o alumnado de XB, os
maiorciños, antes de que escaparan do COVID. A verdade é que se fixo únicamente ese ano, se fixo con a axuda da Consellería de Ordenación do Territorio. Foi un esforzo personal de voluntariado, porque éramos voluntarios, que traballamos e tiñamos, digamos, vida, non? Fillos e cousas destas. Entón, pois, debería de terse repetido cada ano, pero non fomos quen de facelo. Pero, bueno, foi unha experiencia interesante porque fixemos un mínimo de sesións de aula, non fomos ali a darlle máis clases, pero sí amosamos, digamos, cousas como se mostré a vegetación, que aves había, todo isto que vos acabo de contar, como funciona a lagoa, e aquí tedes pues, algún dos grupos de octavo, non os sacamos todos de vez, isto está pues, na zona de Pirán, de duna xa moi vexetada, coa lagoa ali ao fondo. Este é outra vista, fixeros o ano seguinte como estaba a canle. O sea, a duna tiña esta altura, ¿no? E máis ou menos as pás que vimos traballar, digamos, tiveron que quitar aquí, bueno, evidentemente non toda esta, pero sí o inicio para que logo traballara soa, ¿no? E bueno, pois en principio agradecervos a atención e bueno, estou a vosa disposición para aclararos calquera cousa.